Acompañada da presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, e do alcalde, Luís Soujo, entre outras autoridades, a conselleira do Mar en funcións, Rosa Quintana, visitaba esta mañá as obras de remodelación da fachada marítima de Porto do Son, que veñen de iniciarse. A actuación cun investimento duns 4 millóns de euros favorecerá a integración do porto na vila, facilitando o labor dos usuarios do Peirao e facendo a zona máis atractiva para veciños e visitantes. A verdade é que entendemos todos que isto vai a ser un antes e un despois para Porto do Son. Creo que a obra de humanización que se vai a facer é interesante non só para os veciños de Porto do Son, sino para todos os turistas que nos visiten e tamén, por suposto, para o sector pesqueiro. É algo que eu digo que, gracias ao sector pesqueiro, se pode facer esta obra, non? Eu creo que estamos nun proceso de humanizar todos os portos, de acercar aos cidadáns tamén a esta actividade pesqueira e iso pasa en gran medida tamén por buscar esa unión entre os veciños do pobo e tamén o propio sector pesqueiro, non? Dende o Concello agradeceron a actuación pola que viñan agardando dende hai tempo. As obras que se desenvolverán por fases contan cun prazo de execución de 18 meses, aínda que se confía en que de cara ao verán que ven estean xa moi avanzadas. As obras están cas obras, xa tiramos a lonxa vella, xa están ca nova edificación e agora a partir de setembro xa empeza con esta fase que vai, creo que en 3 ou 4 fases, definida a obra. E nada, pois que si de cara ao verán que ven, pois home, algo vai a faltar porque son 18 meses, pero polo menos que quede pois o superficial, pois a xardinería, mobiliario urbano, e intentar na medida do posible afectarlle o menos posible pois a hostelería.